nosotros recollemos as algas cando a marea está baixa. Se non están baixas, pois a marea non se pode recoller as algas. E que algas recollen? O líquen. O líquen? Sí. Ajá. E van durante todo o ano? No. Desde junio a setiembre. Sí, claro, contando co mar, eh? Sí. Que non é solo dicir vamos ir e o mar non nos deixa ir. Exacto. Pero nas mareas que hai, vámonos todas. Van todas. Todas. E logo collen e venden os sacos a industria farmacéutica ou a quen o compre. A quen nos compre. Claro. Iso é, xa se sabe que a quen nos compre. Exacto. Nos traballamos pa Cianza. Cianza é que nos ven recoller. E cantas horas traballan coa marea, máis ou menos? Máis ou menos 2 horas de secando. Ou xa, se un vai secando, se que está seca, subir a marea xa da volta rápido e xa volvemos a recoller, a sacar todo para fora. E cargan os sacos costa para arriba, pois estas pendientes tan grandes. Ah, e canto pesa cada saco, millón? Máis ou menos, hai nos de 30, hai nos de 30 e pico, e hai nos de 20 e pico, ajá, e hai nos de 18. Iso según onde esteñamos traballando, como dicir ayer, puñámonos de 25, de 26, porque se os hai que subir e... A lombo custa. A lombo, pois hai que subir os de menos peso. Claro. Se é que os burros non, porque tanto nos va a traer os de 35 como a de 20. E isto le va facendo vostede toda a vida? Sí, toda a vida. Dende que era pequena? Antes era a miña madre. Sí. Entón, despois, eu de 16 en diante, ou 17 anos, xa seguín con ela. Ajá. E miña madre tirou ese, ahora sigo eu son a que estou ao cargo de todo isto. Ah, é vostede un pouco a que se encarga de coordinar a xente. Sí. Moi ben. Pero antes tamén collían líquen e algas para botarlle aos campos, verdade? Bueno, antes, pero eso na tempo de meus abuelos. Sí. Más de miña madre, que miña madre bastante, xa ten 80 anos. Xa, claro. Na tempo de miña madre colleno para ir a... Recordo meu de vir con eles aquí. Ajá. O carro das vacas, e vacas que se subían co carro cargado de algas. Xa. E botaban no cabo, recollían en algún momento especial do ano? Ou... Non, porque mira, como dicir, agora está na playa. Sí. Non ves na playa ese lugar? Sí. Era cando recollían, subían cos burros pa aquí, que cargaban os carros. E botaban yo algún tipo de... botaban no amillo, a pataca en especial, ou non? As patacas, pois se quedaba estercado pros nabos e pa todo eso. Moi ben. Estupendo, pois non sei, algunha cousinha máis que era por aí contar da... Pois non hai máis nada que... é un traballo moi duro, verdade? Bastante duro, é moi duro, eh? Moi duro. Moi duro, no, o que pense que é suave non é, eh? Claro. Que hai que traballar mentres estás neso. Así que o que compre algún alga logo o consumidor final que pense que realmente vale o seu prezo, verdade? Eu creo que sí, eh? Porque o traballo senón que llega por el... Ai, xa yo lo digo. Que dá chollo moito. Dá moito chollo, moito, moito. Sí. O que pense menos, porque moita xente dice, non costa caro. Non hai máis que ir a Ribeira e miralo. Claro. Porque donde non suben os burros, hai que subir as burras. Claro. Así que... Muy ben. E que outra cousa lle iba a decir? ¿Se necesita algún permiso para recoller algas? Sí, temos permiso. Da Xunta, ¿verdad? Sí, sí, hai que pedir un permiso. Hai que ter un permiso, nosotros temos un permiso. Ajá. Durante a época que hai. Ajá. E despois, cando volva a ser o ano, volvemos a ter outro permiso. Todos os anos temos permiso. Moi, sí, eu sabía que, claro, traballando... Pero sin permiso non podes vir, eh? Claro. Antes deixaban vir os sábados e os domingos, pero agora non. Ajá, porque a xente collía para as leiras, pero agora sin permiso nada. Non, antes ainda con todo iso, para vender, collíamos sábados e domingos. Ajá. Pero bueno, nosotros ainda máis ben, ainda collíamos o viernes, e como era moita cantidad, o mellor que se collía, deixábamos na playa, e pois o sábado e o domingo collíamos. Vale, moi ben. Moi ben, bueno...